O Concello vén de sacar a licitación o proxecto integral da mellora da Praza dos Estudantes, na Avenida da Coruña, a carón dos institutos número 1 e Coroxo. A actuación cun custe de máis de 93.000 euros está incluída no Plan de Obras e Servizos da Deputación da Coruña do ano 2023. É unha zona que levaba moitos anos sen un mantemento axeitado. Consideramos que esa praza necesita unha remodelación e que é a mellor maneira que facela para que o estudantado poida seguir desfrutando dunha das prazas que ten máis vida durante os días da semana, non? Sabemos que hai moito estudantado que na hora de recreo ou antes e despois de sair do colexio se encontra ali e, por tanto, queremos mellorar a estética e o mantemento desa praza. Non, son 93.000 euros que destinamos a esa renovación e esperamos que esa praza sexa unha porta de benvida á Ribeira, que teña unha calidade estética moi mellorada, non? As empresas interesadas en facerse con esta obra terán de prazo ata o día 5 de marzo para presentar as súas ofertas a través do sistema de licitación electrónica da Xunta de Galicia.